Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Os motoristas torrados. Porque son Beni, sempre consigo a mellor porción. Porque son Beni, Vaya, chegou o repartidor que máis aborrezo na empresa de pizzas é mental. Señor Beni, xa sei que quere entregas rápidas, pero non tiña por que desconectarmos freos. Porque sempre caio coa manteiga cara abaixo. Hey, compañeiros, chegou a pizza, por fin! Non, outra vez non. Non se desconectei os freos, xa viñan así. Non teño a ferramenta necesaria para desconectar os freos. Por certo, non abra a miña caixa de ferramentas. Moi ben, pero xa son as 6 da tarde, podo ir agora para a casa. Saíches la cazán, o único que queres é sair cedo. Teño hemorraxes cereais internas por culpa do accidente. Non é o centro do mundo, mozo. Pero teño moita fame. Podo tomar un anaco de pizza? Ben, non merezo despois do accidente. E por riba chupón. Se queres comer pizza, compra unha e farei que xa envíen á casa. Pero son eu o repartidor. Non quero saber nada, mozo. Aceptaches traballar para min sabendo que tiraría proveito de ti e que acabaría coitelándote nas costas. Pono ben claro no contrato. Acepto traballar para o señor Beni sabendo que tirará proveito de min e que acabará coitelándome nas costas. Non! Xa me fartei. De agora en diante vou ler a letra pequena dos contratos. Será preguiceiro. Non tes outra cousa que facer que non sexa deitarte na beirarrúa sen dar pancada ou palompa. Son Osmar, señor Max. Como sexa. Unha propina pro repartidor. A ver se con esta multa faz algo de proveito, Oakland. Josie! Que noxo! Un gato morto que fala. Ponte debaixo dun farol. Josie, son eu, Osmar, do apartamento 303. Vaia, que cabeza! É a primeira vez que te vexo. Que fas na rúa como un vagabundo cotroso? Queresme estragar o día? É que non teño freos na motocicleta. Perdoa, dixeches motocicleta. Dixen tal, por qué? Verás, as motos poñen o corazón a 100. Mañá hai unha xuntanza de motoristas no Enfornado para ser salvaxe. Fíxate. Xuntanza de motoristas en Vila Almorzo. Trae a túa besta e podes ganar un número ilimitado de pizzas. Non pensas ir aí? Creo que non. Teño que traballar. É unha mágoa. Gustaríame montar na parte de atrás da túa besta. Pero é o meu día libre, sí, o meu día libre. Por suposto que irei. Genial, podemos ir xuntos. Meu panadeiro bendito. Quedamos niso. Mañá vou ir á xuntanza de motoristas con Josie. Quere montar na miña besta que non sei a que se refire. Mira, Osmar, paréceme que Josie cree que és algo que non és. Non, iso foi cando dixo que era un gato morto. E a túa moto non che está moi ben. E logo, que lle pasa? Para empezar, só ten un cabalo máis de potencia ca un cortacéspedes. Se queres mentir e dicir que és motorista, preséntate ali cunha moto de verdade, non con ese cachifallo co que andas. O outro día adiantoute un caracol. Sí, tes razón, Stevie. Non son un motorista, só son un Osmar. Non teño posibilidade ningunha de ganar o suministro ilimitado de pizzas. Pois sí que tes que ir. Esquece o que che dixen. Non renuncies nunca a unha pizza. Non sei, acabas de dicir que a miña moto non vale nin para apañar. Só precisa un retoques de nada. Podo trucarlle o motor como fixen co teu secador de pelo. Que é o que queres? Que teña queimaduras de 3º grao aquí e aquí? És amigo do perigo. Inspiráchesme para crear a nosa banda de motoristas. Que banda? Os infames motoristas torrados. A banda de 2 membros máis perigosa do mundo. Josie vai vir comigo á xuntanza. Non crees que 3 son multitude?
Compañeiro, no mundo hai dúas clases de pans, os que lles axudan aos amigos cando o necesitan e os que aparecen de súpeto nun sidecar. E, por certo, se queres, podo che deixar unha cazadora como esta. Esa cazadora é miña. Vouche ir trucar a moto. Xa estamos outra vez. Boia, pero que moto tan chula tes! Acabo de pintala. Onde está ese amigo teu que ia vir con nós? Non o sei, pero tanto ten. Non coñezo esta marca. Harley Davidson. Ei, rebanda! Stevie, que fas aí? Que, Farelo, gustaxe a túa nova Barley? Stevie, a marca non é Barley, é Harley. Harley Panisson. Só ten un problema de nada. Cal? Non lle amañei os freos. Iso foi alucinante! Por que non me dixeches que ias facer acrobacias? Que emocionante! É moito! Esquecín como te chamas, pero vai mo teu estilo. O que máis me chama é que és un destemido e non contas mentiras. Enfornado para ser salvaxe. O meu amigo Osmar abriu gas e deixou ese membro dos panxos do inferno atrás, comendo migallas na estrada como os burros. Brum! Ai, que medo colleu o pobre. De que tipo falas? De backpack? Ese mesmo. Non é máis que un cagainas. Stevie, que estás facendo? Chegou a lenda, pois estoulles contando a todos que vas barrer o chan con eles nunha carreira pola estrada cando queiran, pero ninguén o cree. Como? Dubidan de min? Stevie, vaya modiño. Ei, cara cadrada! Dis que me deixaches atrás comendo migallas como se fose un burro, non si? Non fun eu. Debeu ser o meu irmán xemelgo. Como que o teu irmán xemelgo? Stevie non é tan feo como a ti, pra nada. Veña, ti e máis eu. Imos ir fora, agora mesmo. Oístes ben, colegas? Osmar, dos motoristas torrados, aceptou o desafío de McPan que vale por unha cantidade enorme de pizzas. Non sei se estou preparado para isto. Que estás dicindo, home? Non sabes xogar á palliña máis curta? A palliña máis curta? Sí, iso podo facelo. Domino ese xogo perfectamente. A ver se podes comigo no gallán. Sei que xa temos o ganador. Unhas veces ganamos e outras perdemos. Así é a vida. Está decidido. Será o segundo no salto da morea de chatarra fumegante. O qué? Atentos, colegas. O que chegue ao outro lado coa codia intacta marchará daqui cun cupón de pizzas e este elegante trofeo. É o salto coñecido como fábrica de viúvas, así que moita sorte. Gran panadeiro, sálvame. Despois de ganares, podes ir dar unha volta e compartir un xeado romántico comigo. Sí, non parece un salto moi complicado para a miña moto trucada. Ademais, non lle prenderon lume á chatarra. Ah, grazas, xa me esquecía. Quen me mandaría falar? Non me arrepinto de nada. Estou ben, só un pouco torrado. Ese ollo é meu. Estou mirando para o meu ollo. Ei, Farelo, onde te lo mando a distancia da tele? Detrás do coxín esquerdo do sofá, Stevie. Pero por que o preguntas agora? Por nada, por se acaso. Ai. Osmar, preparado.
Foi alucinante, meu! Non hai quen pilote como a ti a moto! É o mellor motorista que hai! Neno! Este Mexericas nunca foi motorista de verdade. Traballa para min repartindo pizzas e colleu a miña moto sen pedir permiso. Mirade! Pizzas é mental. Vai buscando outro emprego, repartidor. Estás despedido e levo a moto comigo. Tomamos un xeado. Quen és? Estes vagabundos cotrosos non me deixan en paz. Ei, meu, como non és motorista, non che podo dar o trofeo. Sería un signo de debilidade e todos pensan que son un tipo duro. Pero como consolación, douche isto. Unha cantidade enorme de pizzas. Mira para aí, non queda nada. Tranquilo, home. Este cupón non ten data de caducidade. Pois daquela que siga a festa da pizza. Imos pedir unhas poucas máis. Non sei, porque o señor Benny xa repartiu unha chea delas. Pedimos 100 máis. Ai, non! O que me faltaba! Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.